Me pillades xusto mirando as fotos das miñas viaxes. Mirade, esta, a brallante. É unha foto que saquei na Cova das Mans, que está xusto na Argentina. E esta outra que saquei en Londres. Que bonita. Pois ben, fixadevos, esta e a outra. Hai unha distancia de 9.000 anos entre elas. Pero teñen unha cousa en común. A veces sabedes o que é. Xusto, é a técnica, é o estarcido. E é o que imos facer hoxe. Ben, veredes que isto é moi sinxelo. Podemos facelo con cousas que nos rodean nas nosas casas. En primeiro lugar, precisamos un lugar onde facer o noso estarcido. Eu xa teño preparado este, pero podemos usar unha cartolina que haxa na casa ou incluso a mítica caixa de cereais, cortámola, damos a volta e podemos usar. Eso en primeiro lugar. Despois precisamos modelos. Este é un modelo que merquei eu nunha ferretería. Pero, bueno, podemos usar calquera outra cousa. Xacobo, ti non trouxeches algo? Hola Jorge, sí, que tal? Mira, trouxeche aquí unhas cousiñas. Bueno, antes de nada, preséntome. Eu son Xacobo, eu son profe de ciencias, de acordo? Non sei moito de arte, pero sí Sabe. sei un poquinho de darlle a cabeza a imaginación e sobre todo experimentar, que niso se basa todo. Que me trouxeches? Pois mira, este era da miña avoa, tiña pola casa así que non o empregaba moito. Este sí, que este é o que uso para arreglar o queixo. Home, o relador. Moi ben. Valeranche. Están todos estupendos, Xacobo. Moitas grazas. De nada, deixo isto aquí para que podas usalo. Veña, perfecto. Hasta logo. O que trouxo Xacobo está genial. Fixadevos, sí, ten unhas oquedades e por aquí é por onde vai pasar a pintura. Falando de pinturas, ese é o terceiro ingrediente para o noso traballo. Podemos usar témperas, podemos usar tamén acrílicos, estos veñen en bote, pero hai outros que veñen en tubo. E para rematar, precisamos dos aplicadores, que son os elementos que nos van introducir a pintura. Hoxe trouxemos unha brocha, fíxate, trouxemos pincéis, trouxemos un cepillo, que é así como imos usar o cepillo, lávate os dentes, trouxemos tamén un estropajo e trouxemos un rolo. E trouxemos tamén este aplicador.
imagino que xa vos decatastes. O estarcido está por todos os lados. Mirade, esta é unha peza de lousa que me agasallou a miña nai. E tamén hai un prato cheo de rosquillas. Perdona. Que tamén está feito con esta técnica. Fernanda. O estarcido tamén, pacheando pola rúa, podedes atopar algún exemplo. Quizáis teñades sorte e atopedes un Banksy ou un Shepard Fairey. Valen moitos cartos e son autores moi recoñecidos. Ademais, se vos coincide pasar polo Xapón, poidades ver un kimono feito cunha técnica que se chama katazome, que non deixa de ser un estarcido sobre tea. Bueno, xa vistes o sinxelo que é de facer. Só precisamos modelos, pinturas, aplicadores e un soporte. E o ingrediente fundamental que é a túa imaginación. Espero que vos picara